Bueno, bo día a todas e todos, benvidos e benvidas. Antes de empezar o acto, bueno, desde logo daros a benvida aos que vides do Colegio Eduardo Pondal, verdad? Non Pombal, Pondal. E tamén saludar dunha forma especial a subdirectora de Relacións Laborais, Yolanda, espera que non me siga o apellido. Yolanda Pérez. E tamén a jefa de servicio de Relaciones Laborais, Dolores Laje. Sí, Lago, Dolores. De prevención de riscos laborais. De prevención de riscos laborais. Bueno, como sabedes, o próximo sábado celebramos o Día da Muller, o 8 de marzo. Entonces, desde a Dirección Xeral de Recursos Humanos da Consellería, desde tamén en colaboración evidentemente ca área sanitaria, o Servicio de Prevención de Riscos Laborais, ca área sanitaria, ca Subdirección de Humanización e de Atención ao Cidadá, o noso servicio de REGAPS, que é a Rede Galega de Promoción da Saúde, sí? Quisemos facer un acto, organizamos un acto que ten, como vedes no título, pois 8M, Mulleres da Sanidade, exemplos que inspiran, non? Queríamos, evidentemente, neste momento, que virades e poñer en valor o traballo que realizamos durante todos os días as mulleres do sistema sanitario. Somos máis ou alrededor do 80% do personal que traballa en todas as áreas sanitarias, en toda a Consellería e os Sergas, e sí que é verdad que, bueno, pareceunos importante poñer en valor un pouco desde diferentes puntos de vista. Habría máis profesiones sanitarias, pero, bueno, quixemos poñer en valor al menos algunhas para que, bueno, contaran o seu día a día, poñer en valor todo o que realizan para o sistema público sanitario, non? Alteramos un pouco o orden porque a primeira persona que vos vou a presentar, bueno, planteámoslo como unha mesa redonda onde 8 compañeiras van a falarnos do que é o seu día a día, non? Despois habrá un turno de preguntas, se queredes, para preguntarles algunha dúda ou demais. Bueno, vou vos a presentar, así vai ser tamén o orden de intervención, que o alteramos un pouco porque a primeira persona é a xefa de alerxias do área sanitaria, que se chama Carmen Vidal, que despois ten que irse, ten un compromiso, bueno, que lle surgiu así imprevisto e vai nos ter que abandonar, pero, bueno, quedarán as 7 compañeiras despois. Pois ela, como ben vos decía, Carmen Vidal, xefa do servicio de alergoloxía do hospital, está no Hospital de Conxo, o servicio de alergias na nosa área sanitaria, non? A seguinte persona a intervir vai a ser Beatriz Sande Freire, que é unha compañeira técnico superior da imaxe para o diagnóstico, que traballa no Hospital do Barbanza. Despois vai falar Raquel García López. Non. Ya sabía yo que lo del orden, María de la Fuente, sí. Ya sabía yo que lo del orden no iba a ir bien. María de la Fuente Freire, que es investigadora del IDIS, es el Instituto de Investigación Sanitaria aquí de Santiago de Compostela, ¿sí? Después la cuarta, si es Raquel, no me digáis que no, porque entonces me tengo que ir. Raquel García López, que es una terapeuta ocupacional que trabaja en la unidad de desórdenes alimentarios, que también está situada en el Hospital de Conxo, pero pertenece a parte del complejo y del área sanitaria. A continuación, Ángela Vázquez Carrera, que es la jefa de personal subalterno en el Hospital Clínico aquí, en el Universitario de Santiago. Despois es Ana Isabel Guillén Vilanova, que es la jefa de servicio de traballo social, que tamén a súa ubicación é aquí, no Hospital Clínico. Despois Montserrat Beiras Méndez, que é compañeira pinche de cociña, tamén aquí no Hospital Clínico Universitario de Santiago. Para finalizar a ronda, vai a falarnos Soraya Meijome, que é unha enfermeira especialista en saúde mental, neste momento está traballando no Centro de Saúde de Silleda. En enfermería familiar e comunitaria. Cierto. Familiar e comunitaria. Entonces, bueno, un pouco a idea é que cada unha faiga un breve resumen do seu traballo diario e despois faremos unha ronda de intervencións. Pois, cuando quieras, Carmen. Bueno, hola, buenos días a todos. Me encanta tener aquí a tanta gente joven. Yo participé durante unos años en un programa de la Xunta que se llamaba EduMotiva, en el que los alumnos venían a nuestro servicio de alergia y veían allí qué era lo que hacíamos.
Bueno, yo soy médico, obviamente, porque si soy alergóloga, pues soy médico y dirijo el servicio de alergia del área. Es un servicio que está todo formado por mujeres, todos, todos. Tuvimos un hombre, lo siento por los chicos, tuvimos un hombre que era secretario, pero se tuvo que marchar a Orense porque él vivía allí. Y estamos todas encantadas, nos llevamos todas fenomenal y vemos a todos los pacientes, obviamente, que vienen con algún problema de alergia. A lo mejor alguno de vosotros ha ido por el servicio, porque la alergia es una patología extremadamente frecuente. Más o menos un 20% de la población puede tener un problema de alergia. Tanto las enfermeras como las secretarias son todas mujeres. Y nosotros lo que hacemos pues es atender a los pacientes que vienen, les tenemos que preguntar acerca de los síntomas que tienen, explorarlos, luego les hacemos una serie de pruebas que nos ayudan a saber si realmente son alérgicos o no. Y luego pues les damos una orientación de tratamiento y obviamente pues los vemos en revisiones. Muchas veces nos hacemos hasta amigos de los pacientes, porque hay pacientes que tienen, por ejemplo, alergia al veneno de las abejas o de las avispas y que tienen que venir mes tras mes a recibir una vacunación específica y ya los conocemos por su nombre y bueno, tenemos una relación muy, muy buena con todos los pacientes, ¿no? Yo además soy también profesora en la Facultad de Medicina. Y doy clase, vengo de clase ahora y luego me tengo que marchar porque tengo que ir a la universidad, esa es la razón por la que me tengo que ausentar, ¿no? Y me encanta estar con los alumnos de medicina, porque es, bueno, savia nueva, gente joven, que me gustaría que preguntasen un poquito más, espero que vosotros seáis inquietos y hagáis muchas preguntas, porque a veces les explicas cosas y te apetece que te pregunten, pues para interaccionar con ellos, pero oye, es que hay una timidez que todo lo resolvéis por las redes sociales, pero después en el frente a frente es que no decís nada. Así que sería fantástico que pudieseis intervenir y preguntar muchas cosas. Así como en el servicio todos somos mujeres, en la facultad no hay tantas mujeres. Ahí vamos un poquito por detrás de los hombres, pero también es cierto que porque muchos ya son muy mayores. Y más o menos, pues yo creo que llegará un momento en el que haya un recambio generacional y en ese recambio generacional pues os esperamos a todos y a todas. No penséis que estoy haciendo aquí discriminación, ¿no? Y yo creo que para empezar pues ya llegas, ¿no? Te toca a ti. Gracias. Vale, hola, Vale, buenos días a todos e a todas. Eu son Beatriz Sande, son técnico superior de imaxe e diagnose, bueno, en medicina nuclear, pero no nos hospitales o non se fai para a imaxe, non? A ver, seguramente ao largo da vosa vida, aínda que sodes moi novos, tuvestedes un brazo roto, algún problema que facer algunha radiografía, pois mira, a persona que vos fixo esa radiografía era unha persona do meu perfil profesional. Bueno, ahora que estades aí en cuarto, que vais a empezar a decidir ou que xa decidistes cal vai ser o voso itinerario para elixir uns estudos, decirvos que o meu traballo é un ciclo superior de FP, no que tendes que facer agora o bacharelato e ca nota pues, se podedes optar. O que facemos no Hospital da Barbanza, por exemplo, que non temos todos os equipos dos que vamos, cando estudiamos varias áreas, pero nos no Hospital da Barbanza pois estamos máis restringidos, non? Temos uns equipos, non vou explicar. O que fago eu é obteño imaxes do corpo humano e esas imaxes teñen que estar de boa calidade, ser boas para que o radiólogo, que o médico que as pide a supervisa, pois teña unha diagnóstica correcta, non? O sea, que faga un diagnóstico axeitado, non? Entonces, o que facemos, non só facemos fotos, que parece que, bueno, que a veces que só facemos como radiografías, non? Non, o que facemos pois eso, dependendo dos criterios que nos pide o médico, pois obtemos imaxes anatómicas do corpo e usamos diferentes técnicas, como pode ser a radioloxía digital, que para facer as placas vectoras, as mans,
ou os estudios de TAC, que son os estudios máis complexos nos que se usa contraste, e tamén as mamografías, como mamografías, resonancias e todo eso, non? Seguro que algunha vez escoitaste todas esas probas ou alguén na vosa familia as fixo, non? A verdade é que a veces somos pouco coñecidos porque está o radiólogo que casi como que nos ocupa todo, non? Pero nos estamos aí detrás facilitándose o traballo, non? Nada, decirvos que no Hospital de Barbanza o equipo que formamos, tanto radiólogos, enfermeiros, técnicos de raios, o 75% somos mulleres. Sempre foi así desde o principio. Sabe ben Isa que estuvo ali moitos anos sendo a nosa xefa, e somos mulleres. É como unha casa no que todos nos cuidamos, non? E nada, se vos gusta, é un mundo apasionante. Agora con todo isto que está de moda e que todos estades enganchados ás novas tecnoloxías, que vamos a introducir a IA, o que chaman a IA, que é a inteligencia artificial, que xa se está usando desde o mes de, creo que junio ou setembro do ano pasado, para as radiografías simples se está usando e parece ser que facilita o traballo do radiólogo. E nada, esperemos que alguén este interesado veña e nos axude, porque temos falta, temos falta de técnicos de rayos, homes e mulleres que nos axuden. Moitas gracias e un saúdo. Gracias, Bea. Ahora sí. Ahora el paso es a María de la Fuente. Moitas gracias. Bueno, bos días a todas e todos. Eu son María de la Fuente, son licenciada e doutora en farmacia e agora de profesión investigadora do Sergas. Eu traballo aquí neste hospital, na planta -2. Realmente aí temos laboratorios de investigación que moitas veces pois son descoñecidos. Non se sabe que nun hospital se fai investigación tanto básica como translacional. Eu dirixo un grupo de investigación especializado en nanomedicina, en nanotecnoloxía, aplicada á saúde. Comentar que, bueno, é unha profesión moi apasionante, é dicir, non foi... Quería tamén comentar un pouco a traxectoria vital, porque ao mellor estamos preguntando como acaba unha persoa sendo investigadora, non? Non hai unha carreira universitaria que diga investigación, pero realmente a investigación é moi transversal a todas as... Fai ruido, verdad? Que fago? Así? Así mellor, verdad? Así non escoitades. Escoitades? Bueno, comentar que é unha profesión que realmente é moi transversal. Hai xente que investiga nas universidades, hai xente que investiga nas empresas, hai xente que investiga nos hospitais, e chégase aquí pois a través de unha formación especializada que é un doutoramento. O doutoramento faise despois da carreira universitaria e, no meu caso, pois xa foi inmersión total nun laboratorio. Eu empecé despois de rematar a carreira con un Erasmus, fixen parte do doutoramento tamén aquí entre España, Valladolid e Finlandia. Despois hai unha formación postdoutoral que fun a investigar a Londres, ao Reino Unido, nunha universidade, e así pois te vas formando todo nesta traxectoria. A razón pola que acabei nun hospital é porque, bueno, a min, por exemplo, persoalmente, pois interesábame a investigación aplicada. A investigación aplicada é tratar de resolver problemas de saúde pensando en cal é o problema e aportando unha solución. Por eso traballamos con nanotecnoloxía. A nanotecnoloxía que nos empregamos pois é para transportar medicamentos ás células enfermas. E aquí, bueno, pois é formulación farmacéutica, non deixa de ser formulación farmacéutica, pero aplicando técnicas innovadoras, como son a nanotecnoloxía, microscopía avanzada, inteligencia artificial, por suposto, e ademais é un traballo que nos permite estar en contacto con todos os sectores do sistema sanitario. Por exemplo, pois nós, a hora de diseñar un problema e de diseñar un experimento ou plantexar un proxecto, pois teremos que falar con persoal asistencial, con persoal médico, con persoal de enfermería, para entender realmente ese problema e poder abordarlo correctamente. Tamén temos que colaborar pois con xente licenciada en ciencias químicas para que o mellor nos proporcione un excipiente, temos que falar con xente especializada en biotecnoloxía para que nos diseñe un ensaio celular ou nos faga un ensaio en modelos relevantes. Entón, é altamente transdisciplinar e multidisciplinar.
No meu caso, dirixo un grupo de investigación no que maioritariamente tamén somos mulleres, pero bueno, é porque as carreiras sanitarias tamén están moi feminizadas, entón é lóxico que si, por exemplo, en farmacia somos casi todas mulleres, pois que despois isto siga ascendendo así, non? E eu no meu equipo teño pois a xente doutora en ciencias químicas, en bioloxía, en biotecnoloxía, e é un equipo, bueno, pois moi multidisciplinar. Comentar, sin embargo, unha cousa moi importante e é que, a pesar de que na base da investigación hai aquí, por exemplo, no Sergas, no IDIS, pode haber un 80 e moitos % de mulleres, por non dicir un 90%, as xefas de grupo somos un 25%. E entón seguimos tendo esa dificultade para progresar en vertical. Que non todo o mundo ten por qué convertirse en xefe ou xefa de grupo, pero que sí que evidencia un pouco que sigue habendo pois barreiras invisibilizadas que moitas veces frenan esta progresión en vertical. Por iso é moi importante pois que celebremos días como o 11 de febreiro, o 8 de marzo, para poñer en valor esta mensaxe, e é que non temos que ter barreiras, é dicir, cada persoa ten que ser libre de elegir o que quere facer na súa vida, coa súa profesión, e nós xa pois témonos que encargar de ir despexando ese camiño para que non haxa pois barreiras que limiten esta progresión profesional, porque non creo que dese 90% solamente un 25% queira poder dirixir un grupo de investigación, non? Eso non é real. É que hai mulleres que foron abandonando esa meta pois por diferentes razóns. Bueno, outra cousa que fago, que tamén me parece moi importante, tamén son empresaria. Cofundamos unha spin-off que está participada polo Sergas, é unha spin-off do Sergas e do IDIS tamén, para poñer en valor todos estes resultados de investigación e poder leválos ao mercado. Isto tamén é unha faceta moi importante, agora mesmo hai 10 persoas contratadas nesta spin-off, tamén a maior parte da plantilla ten un doutoramento e unha empresa de I+D, pero co obxectivo de poder chegar á clínica con novos medicamentos. Unha das razóns polas que fundamos esta spin-off é porque é necesario atraer moitísimos recursos, é moi caro o desenvolvemento de medicamentos, entonces temos que pasar da investigación translacional a unha investigación industrial para poder atraer estes recursos e que o que facemos no laboratorio poda pasar á industria e finalmente chegar a ensaio clínico e a clínica. Así que, bueno, un pouco para que vexades que eu cando estudiei farmacia non tiña nada disto en mente, elexín farmacia porque me parecía unha carreira que se adaptaba moito aos meus intereses, gustábame a saúde, pero non tanto a parte asistencial, gustábame a química, xen, bueno, pois vamos a por farmacia. E despois tamén fun tomando decisións a medida que iba avanzando. E quero lanzar unha mensaxe de que tampouco vos fagades itinerarios moi ríxidos, porque hai que estar moi atentos e atentas ás oportunidades, ás motivacións persoais, ir pensando que nos apetece, que me motiva, ir probando cousas. Eu antes de facer un doutoramento tamén estive aquí no hospital no servicio de farmacia hospitalaria, estive nunha farmacia comunitaria, estive nunha industria química, pois facendo prácticas e cousas para ver un pouco que me motivaba. E por que me gustou a investigación? Porque é un reto, e a min vanme os retos, e teño que ter esa motivación diaria de días diferentes, e de sempre cousas que me motiven, non? Pero, bueno, isto é a miña visión persoal. Despois vi mirando sempre, parando pouquiño a pouco, mirando o vosso interior, entendendo se realmente vos motiva o que estades facendo e sendo libres para ir tomando decisións ben pensadas e estades sempre moi atentos e atentas ás oportunidades. Bueno, aquí deixo esta mensaxe. Nada, moitas grazas. Gracias, María. E agora, a continuación, Raquel, cuando tú quieras. Bos días a todos, eu son Raquel, son terapeuta ocupacional no Servicio de Endocrinoloxía e traballo concretamente na unidade de trastornos de conduta alimentaria. Bueno, a mí tocoume un papel difícil porque o ser terapeuta ocupacional seguro que é unha profesión que descoñecedes, entonces é unha carreira universitaria, se estudia aquí en Galicia, só a podes estudiar na Universidade da Coruña. Decirvos que neste curso o 67% dos matriculados son mulleres. E de que vai esta carreira? Pois é unha profesión que vamos a traballar cas persoas, sobre todo, e vendo como poden as persoas facer todas as súas ocupacións. E que son as ocupacións? Pois todo o que fai unha persoa desde que se levanta hasta dormir. Incluso dormir sería unha ocupación. Entón, traballamos coas persoas en todos os grupos de idade, desde a infancia, a adolescencia, a población adulta e persoas maiores.
Donde vais a encontrar os terapeutas ocupacionales? Pois dentro de varios ámbitos. Dentro da sanidade, pois estarían nos recursos, bueno, aquí en Galicia solo en especializada, pero en outras comunidades autónomas pois tamén estamos en atención primaria. Aquí en Galicia de momento non, a ver si pronto estaremos. Despois estamos dentro da especializada, pois temos terapeutas ocupacionales en 3 grandes bloques, en atención temperá, que sería o tratamento das persoas que van de 0 a 6 aniños, vale? Pois pensar en calquera neno que teña un problema de desarrollo psicomotor, pois o terapeuta ocupacional podría traballar con ese neno para adquirir unha serie de habilidades ou destrezas correspondentes á súa idade. Tamén onde podemos encontrar terapeutas nos servicios de rehabilitación física, vale? Pois pensade, pois, por exemplo, unha persoa que sufre un accidente de tráfico e ten unha lesión a nivel cerebral e con esa lesión pois, que ten limitadas as funcións pois, para comer, para vestirse. O terapeuta ocupacional sería a persona que traballará con esa deficiencia para suplir ou ben o déficit ou intentar que a persona recupere as máximas capacidades, vale? Que máis? En saúde mental. Dentro da saúde mental temos diferentes dispositivos. Aquí en Santiago pois, temos as unidades de agudos, onde entran persoas pois, que están moi desestabilizadas nas súas capacidades, entonces aí tamén temos terapeutas ocupacionales, hospitales de día e centros de larga estancia. Que máis? Por outro lado estaría o nivel educativo, tamén atendes terapeutas ocupacionales en educación. Dentro da educación pois, estarían nos centros de rehabilitación de educación especial e ordinaria, en centros de FP dando formación e en universidades. E por último, xa no ámbito sociosanitario, pois podes pensar en residencias geriátricas, aí tamén hai terapeutas ocupacionales, centros de día, centros de menores, nos equipos de valoración de dependencia da Xunta de Galicia, aí tamén hai terapeutas ocupacionales. Bueno, pensade en calquera colectivo que estea en risco de exclusión social, pois tamén teríamos terapeutas ocupacionales para poder traballar con persoas. E no meu caso, pois, estou nesta unidade. Esta unidade pois, é unha unidade de especialización para toda Galicia. Nos veñen pacientes pois, das 4 provincias. Solo son eu de terapeuta ocupacional, son a terapeuta que abriu a unidade, entonces estou nos 3 dispositivos, en hospitalización completa, en hospitalización parcial e en consultas externas. A forma de intervir vai ser diferente, non? Porque según a gravidade de persona, pois vas a poder fazer unhas cousas ou outras. Traballo de forma coordinada cun equipo, dentro dese equipo pois están psicólogos, psiquiatras, endocrinos, vale? Enfermeiras, todo o equipo é ampliamente necesario para poder traballar con estas persoas, porque ao final teñen unhas dificultades no seu día a día e con todos vamos a intentar que esas dificultades pois, sexan o menos posible. No caso da terapia ocupacional, como traballo eu? Bueno, falo da persona, falo da ocupación e falo do desempeño. O que vou a valorar é como esa persona fai o seu día a día. Pois, se estou en hospitalización completa, esa persoa que entra con un problema de... Se falamos da anorexia nerviosa ou bulimia nerviosa, que seguramente que son as que máis conocedes, pois esa persona vai ter unha dificultad, non? Unha forma de relacionarse ca comida pois, que está gravemente afectada e entra a unidade para recuperar hábitos. Non só é a alimentación, tamén é ese concepto que teña de sí mesma, esa imagen corporal, que tamén se vai ver afectada. E como intervimos desde a terapia ocupacional? Pois iremos a áreas que están relacionadas co seu autocuidado e que repercuten nesa imagen corporal. Pois sería na higiene e no vestido. Pois pensade unha persona que ten pois, un pensamento disfuncional e cree que vai a poñerse que lavarse con un champú que é de coco, pois ao mellor que engorda. Bueno, pois hai que traballar a nivel psicológico con ese tipo de pensamientos e desde a terapia ocupacional normalizar o desempeño desa ocupación, vale? Esa é unha das intervencións, pero facemos máis. Se estou en hospitalización parcial, aquí as persoas xa veñen en un régimen de 9 a 5 diurno, o sea que comen, desayunan no hospital.
Entonces a intervención desde a terapia ocupacional tamén sería pues valorar esa conducta na mesa, ¿no? Ao final a alimentación está relacionada coa área social, estas persoas tenden a excluirse de todo o que teña que ver ca alimentación e vamos a entrenar todas esas habilidades e destrezas que lles permitan a estas persoas non só facer unha alimentación completa, sino que teñan unha relación o máis sana posible con esa alimentación, normalizando o contexto. Entonces, como se traballa? Non só dando pautas na mesa, sino tamén pois ca propia ocupación en sí mesma, non? Se falamos que ocupación é todo o que facemos, tamén estaría pois esa participación social, non? Ese participar de comidas con familias, con amigos, ou cumpleanos, e sería pois, con programas individualizados, concretados con esa persona, cas dificultades que teña, e someténdose a objetivos que sean que eles se podan permitir facelos, porque van a ir de menos dificultad a máis dificultad en relación á comida, en relación ao entorno e ao tipo de evento, vale? Porque son elas as que van clasificando e ordenando ese tipo de objetivo, non o vamos a elegir nós. Sempre a elección é co paciente e consensuada co equipo. Outra das intervencións, por poñervos casos, non? Porque para que o podades entender, por senón é moi difícil. Imaginadevos unha persoa que está que só pensa en estudiar. O seu ánimo é estudiar, entonces ten un nivel de autoexigencia moi alto, repercute na comida e desde a terapia ocupacional vamos a intentar que esa persoa disminúa ese nivel de autoexigencia, pois fomentando a participación de outras ocupacións que esa persoa non dá valor, como pode ser o tempo libre, non? Porque son persoas que ao mellor non consideran o tempo libre importante e entonces desde a nosa labor é fomentarlle uns intereses ocupacionales que lles permitan pasar tempo libre coas persoas que queran e disfrutar, porque non saben disfrutar nin se permiten disfrutar. Son persoas altamente exigentes, con intereses moi restrictivos, e entonces dentro das nosas metas tamén sería favorecer ese acompañamento dentro da súa elección. Ou imaginadesvos todo o contrario, persoas que teñen moito tempo libre pero que non teñen ningunha ocupación significativa. E que é iso da ocupación significativa? Algo que ti eliges, que che dá valor, no? E da que ti disfrutas. Pois os terapeutas ocupacionais estaríanos aí tamén orientando un pouquiño que quere facer esta persona. Quere estudiar? Que tipo de estudio quere facer? Quere traballar? Ou buscamos algún tipo, a veces recurrimos incluso ao voluntariado. Sería ocupar ese tempo que ten a persona dunha maneira o máis satisfactoria posible, que lle permita vivir nunhas condicións óptimas e que ese trastorno que teña, trastorno da conduta alimentaria neste caso, lle permita estar ben. E que máis vos podo dicir? Con respecto a homes e a mulleres, dentro do noso organismo que nos representa aquí en Galicia, temos o Colexio Oficial de Terapeutas Ocupacionales, hai sobre 568, se non recordo mal, colexiados, e deses 568, 530 eran mulleres. Se vamos ao organismo que nos representa, xa non fora de Galicia, se vamos ao Consello de Colexios, que é o organismo que nos representa a nivel estatal, este organismo nos di que o 90% dos profesionais da terapia ocupacional son mulleres. Entonces hai é evidente que a nosa profesión está destacamos as mulleres. E que máis? Non sei que máis contarvos. Non sei que máis contarvos da terapia ocupacional. Dejamos despois para as preguntas, para que se animen a hacer alguna. Nada máis. Gracias, Raquel. Muchas gracias. Pois cando tú quieras, Ángela. Bueno, pois, primeiro, disculparme pola mascarilla porque estou un pouco acatarrada estes días. Segundo, eu son a jefa de celadores, jefa de personal subalterno, e os dous colectivos que levamos nós son os condutores e os celadores, que é un personal que colabora con todas estas categorías que teño ao meu redor e é unha parte fundamental do engranaje dos hospitales. Nós chegamos aquí para axudarlles a todos, porque todas esa xente que vedes deambulando polos hospitales son celadores que acompañan os pacientes, que reciben os pacientes e que colaboran con todo o personal sanitario a podelos manexar, a axudarlles no seu día a día dentro do hospital, e tamén facemos funcións
de desplazamentos de material, perdón, de mostras, de cartería, todo o que conleva a organización do hospital que forma parte do non sanitario, levámoslo nós, vale? E nós, pois, todos os días, pola mañán, ocupámonos do transporte de toda a documentación que lles faga falta a eles nas consultas, para que a consulta funcione perfectamente, levamos de cartería, facemos documentos e transportámolos, copias e demais cousas. Nada, pois o noso día a día é pois eso, chegar pola mañán e colaborar co personal sanitario para que eles para facilitarlles o seu traballo. A nosa profesión, digamos que é un pouco así, que non se sabe onde englobala, pero bueno, a min o que máis me gusta decir da nosa profesión é que vaslle collendo cariño cando estás en ela, cando empezas a ver que a colaboración é importantísima e que todo o que nos podamos colaborar e aportar para que o hospital funcione e funcione da mellor maneira posible, pois a xente vais involucrando no traballo, sabes? Nos trastornos alimentarios ou nas alerxias, por exemplo, se hai unha persona que vai todos os días, unha persona non sanitaria que vai todos os días ali, pois todos os días o mellor ten algunha dificultad ou a unha persona polo pasillo que lle pregunta calquer cousa e probablemente nós, como celadores, tratemos de resolverlla entrando a xunto deles, preguntando, informándonos e absorbendo calquer dúbida que teña o paciente no pasillo que podamos nós resolver. Esa é a nosa función dentro do hospital, é a primeira persona que ven, a primeira persona que preguntan, é a primeira persona que o mellor lle resolve unha pequena dúda que teñan de, pois vou poñer un exemplo absurdo, pero onde está unha porta que o mellor teñen enfrente, a persona que está e que les ven, pois sí que ya aclara e que os axuda. E despois o noso traballo tamén está dentro das unidades especiales, unidades de UCI, unidades de REA, unidades de quirófano, que aí tamén hai personal non sanitario para axudar e colaborar coa enfermería, e que é importantísimo que unha vez que chegas e que empezas a traballar co resto da xente e que te involucras no traballo e que lle colles o cariño que decía antes, pois sí que empezas a traballar moi a gusto en todas as unidades, moi a gusto con toda a xente e a colaborar o máis posible en calquera das unidades dentro das nosas funcións. O meu traballo xe día a día é pois gestionar todo este personal, procurar que estén a gusto no seu traballo e procurar facer que a xente lle colla ese cariño ao traballo que nos realizamos. Nos somos moita maioría de mulleres, antes eran moitos homes, que era unha categoría profesional moi vinculada ao masculino, ao género masculino, pero ahora non, ahora somos xa a maioría de mulleres e estamos traballando no hospital perfectamente e perfectamente adaptadas e perfectamente realizando calquer cousa que se facía que era masculino, pois agora fai non calquer muller. Aínda que teño que decir que aínda hai moito no hospital moito que resolver, porque hai moita xente que mándame un hombre, diste, un hombre, mándoche un celador, non un hombre, un celador, que era a nosa categoría profesional. E, bueno, pois que nada, que nos procuramos facer o traballo o mellor posible. Eso, a este traballo hai que collerlle cariño e nos procuramos colaborar co personal sanitario en todo o que podemos e realizar as nosas tareas o mellor posible. Eu quero dicir tamén que nos, como jefes de personal subalterno, somos dous. Aí hai paridade. Somos masculino e femenino. Eu soy la femenina e o meu compañeiro masculino. Somos femenino e masculino. Pero bueno, creo que facemos un traballo importante e un traballo o que sí que é eso, que é o día a día do hospital e que vir e empezar e que parece que non ten importancia, pero sí que a ten. Un traballo importante, un traballo que se ve e un traballo de colaborar sempre con todo o personal que traballa no hospital en todas as tarefas que nos demandan, que son moitas. Conductores transportan material de esterilización, transportan mostras, van aos hospitales a levar muebles, a levar, bueno, nos facemos un traballo de todo este engranaje que
que, bueno, que facilita moito o traballo do resto do personal, e é do que se trata. Bueno, pois eu creo que na miña profesión non teño moito máis que aportar. Entonces, se despois queredes facer algunha pregunta que vos interese, pois eu respondo así, ningún problema. Gracias, Ángel. Pues cuando quieras, Ana Isabel. Vale. ¿Se me oye, no? ¿Se oye? Sí, vale. Bueno, yo soy Ana Guillén, yo soy la jefa de Servicio de Trabajo Social de aquí de área sanitaria de aquí de Santiago Barbanza. En Galicia hai 7 áreas sanitarias e hai 6 xefas de servizo e un xefe de servizo recentemente, por certo. Aquí no noso servizo somos 41 profesionais de traballo social, somos 36 mulleres e 5 homes. Temos alumnado. O alumnado nos di que nos primeiros cursos da facultade somos unha titulación de grado universitario de 4 anos. Sí que empeza a haber un aumento de porcentaxe de homes xa que empezan a estudiar traballo social. Traballo social é unha profesión que se pode desenrolar en diversos ámbitos. Eu, evidentemente, voume a concretar no ámbito da saúde. No ámbito da saúde traballamos en atención primaria, que os centros de saúde que vos coñecedes, en hospital e en saúde mental. O traballo é moi diferente tamén según o ámbito no que se traballe. Nós aquí no hospital, por exemplo, o que traballamos principalmente é axudar a xente no seu retorno a casa, na planificación da alta hospitalaria. A xente cando acude ao hospital, pois moitas veces acude pois por un motivo importante dunha enfermedade sobrevida, unha enfermedade ca que non se contaba, as familias están organizadas, pero de repente esa organización todo se ven abaixo cando aparece unha enfermedade que pode ser nun neno, nun adulto, nunha persona maior, pero todo eso revirte na organización das familias. Por exemplo, no caso dun neno, cando aparece unha enfermedade importante dun neno, os pais o primeiro que din é, bueno, deixo de traballar e me dedico a cuidar o meu fillo. Pero a vida continúa. Entonces, nós traballamos, acompañamos en ese proceso para que, dentro desa situación de crisis que teñen, que é difícil tomar decisións, que axudarles a tomar decisiones coherentes, que a vida continúa. E a vida continúa, pero hai que aprender a convivir con esa nova situación. Pois eso pasa nun neno, pasa nunha persona maior, as vidas agora están moi organizadas en torno ás actividades laborales, é difícil coidar cando traballan, xa non eran as familias de antes en que normalmente había unha muller que quedaba na casa, non? Agora as mulleres traballamos e iso tamén influe a hora de organizarse as familias. Pois ese é o noso traballo fundamental, acompañar. Nos relaciona moito ca xestión, pero non sempre o facemos desde un centro hospitalario. Moitas veces acompañamos, orientamos, axudamos, evidentemente tamén tramitamos, sempre relacionado, estou falando do aspecto da saúde. Pois non sei que máis comentar, bueno, pois os casos típicos que pode haber nun entorno pois hospitalario pode ser, pois eso, xente maior que de repente pois rompe unha cadeira, pois axudar en esa alta hospitalaria, xente maior que se diagnostica unha enfermedade de calquera idade, bueno, todo relacionado ca casuística dunha enfermedade, un accidente, calquera cousa. Eu empecé con 23 anos a traballar no Sergas, solo traballei no Sergas toda a miña vida. Me considero unha muller afortunada porque non todos os traballos teñen as posibilidades que temos nós de poder conciliar ante as diferentes situacións que pode pasar ao longo dunha vida, non? Primeiro cos fillos, despois cas persoas maiores. Bueno, pois creo que traballar nun entorno como este, aparte de que, bueno, adquires tamén habilidades, porque eu na miña vida personal considero que o feito de ser traballadora social tamén me axuda a afrontar as dificultades que me poden surdir ao longo da miña vida, non? Personal. Pero me considero afortunada porque as licencias que temos para permisos, non? O que se chaman os permisos, pois para poder acompañar a unha persona enferma que temos na casa ou eso, coidar os fillos, non todos os traballos das mulleres teñen esas oportunidades. E nada máis, vos animo, bueno, a facer traballo social. Despois de levar 35 anos traballando, estou enamorada da miña profesión.
Temos un equipo que é moi importante, é un traballo difícil porque, bueno, moitas veces afloran moitos sentimentos, o que ti tamén tes as mochilas que cada un de nós temos tamén influyen, pero somos un equipo, creo que consolidado, nos apoiamos moito uns a outros e traballamos, pasamos moitas horas no traballo, co cal ter un bon ambiente de traballo tamén é importante. E nada máis, gracias. Gracias, Pablo. Pois cando quieras, Monse. Vale, son Monse, traballo de pinche de cociña neste hospital, na planta -4, que estamos como medio olvidadillos, porque hai moitísima xente que pensa que nos hospitales comen de catering, aquí en Santiago, cando non. Todo se elabora aquí no clínico, tanto o do clínico como aquí hai hospitales de clínico, Gil Casares, Conxo e psiquiátrico. Esos 4 hospitales elabórase a comida aquí, todo tipo de comida. Sean alergias, porque as alergias témolas tamén, a máis cada vez moitísimas. Temos trastornos alimentarios tamén. E na nosa plantilla somos un 80% de mulleres no que é en pinches e cociñeiros, porque hai 2 categorías dentro da cociña, vale? Pinches e cociñeiros. E nos puestos directivos pásanos un pouquiño ao revés. O 25% son mulleres, perdón. O resto son homes, vale? Dentro dos pinches tamén hai, como no caso de celadores, temos un grupo de pinches que o que fan é distribuir con un camión as distintas comidas que nos elaboramos pos outros hospitales, vale? Que facemos os pinches na nosa cociña? Na nosa cociña o que facemos é preparar as materias primas para que os cociñeiros elaboren as distintas comidas que un médico pauta a un paciente. Como anécdota, houve unha época onde tiñamos un alérgico tan extremo que antes de empezar a actividade na nosa cociña o horario empeza ás 8, pero hai unha pequeniña parte que empezamos ás 7 da mañán. Bueno, pois antes de empezar nadie a traballar tiñamos que elaborar a comida para a persona que tiña alergia e despois empezar a traballar o resto, porque tiña un nivel de alergia impresionante, vale? Que facemos? Pois chega que moitas veces pensamos que ven todo xa preparado, non. Chega o pescado, temos que limpalo, temos que racionalo para que os cociñeiros poidan elaborar. Dixen que éramos olvidados porque a tal día de hoxe pensan que non, que é catering. Hai moitos hospitales que sí, aquí en Santiago non. Abaixo, na -4, elaboramos sobre 700, 800, a veces 1000 comidas diarias. Desayuno, comida, merenda e cena, vale? É unha profesión que non necesita titulación, vale? Pero ainda así necesita que seas constante, traballador e que che guste, porque aínda que son operacións básicas telas que facer ben, porque de nós o médico pauta os medicamentos, pero eses medicamentos axúdalle a nosa alimentación que estamos nos preparando para ese enfermo, vale? Pouco máis teño que decir, porque é unha profesión así un pouquiño menos importante, pero moi importante dentro dos médicos, vale, do que é o tratamento médico do enfermo, vale? Bueno, eu animo vos, para isto non necesitades estudiar, vale? Pero animo vos a que estudiedes, porque aínda que eu estea de pinche, teño os meus estudios e empezamos por aí, empezamos a promocionar. Os estudios son super necesarios para poder conseguir a igualdad entre homes e mulleres. A mellor maneira de luchar é co conocimiento. Co conocimiento é empuxarnos a nós mismos para chegar ao que nos queiramos, que non teñamos límites, que non teñamos trabas por ningún lado, intentar sortear as trabas. Vale. Bueno, pois moitísimas gracias. Gracias. Gracias, Monse. Cando quieras, Soraya. Bueno, eu son Soraya, son enfermeira, o mellor para vos son unha das profesións máis coñecidas, ou cas que máis contacto tedes, pero ao mesmo tempo descoñecida porque non sabedes todo o que podemos facer as enfermeiras, vale? E basándome un pouco nas funcións que temos, vou a falarvos todas as salidas que poderíades ter se queredes estudiar enfermería e o que fago eu. A principal función é asistencial. Vos se facedes o grado de enfermería, podedes dedicarvos ben a asistencia sanitaria pública, privada, pois pública traballando aquí nun hospital ou en atención primaria, como no meu caso.
E a nivel privado podes traballar nun hospital privado, nunha residencia de terceira idade, nunha mutua de seguros, vale? A nivel asistencial tamén poderíades facer unha especialidade, como foi no meu caso, vale? Que fixen a de enfermería familiar e comunitaria, que traballamos nos centros de saúde. Pero hai outras especialidades, o mellor máis coñecidas por vós, como pode ser a de matrona, vale? A matrona que tedes no centro de saúde ou no hospital aquí en Partos é unha enfermeira que se especializou. Pois como a nós, hai nas en pediatría, en saúde mental, xeriatría ou do traballo. A nivel asistencial, eu que fago? Traballo no centro de saúde. Eu calculo que se sodes de cuarto de eso, teredes sobre 14, 15 anos. Sí. Vale, algún aínda estades indo a pediatría e algún pasastes a adultos. Eu traballo en adultos, vale? Pero moitas veces colaboro ca enfermeira de pediatría. O mellor relacionado a esa enfermeira, pois que vos pon a vacina, efectivamente, pois poñemos vacinas, facemos outras técnicas, extraccións de sangue, facemos a terapia de seguimento anticoagulación oral, facemos espirometrías, facemos retinografías, todo técnicas, vale? Pero facemos moita educación sanitaria, facemos o seguimento de pacientes crónicos, de pacientes con diabetes, hipertensos, insuficiencia cardíaca, e a nosa labor asistencial facémola tanto no centro de saúde como no domicilio, vale? A veces o mellor tedes algún avó ou aboa que está inmobilizado, e nós, as enfermeiras sobre todo, somos as que máis cuidados levamos ao domicilio. Decía Carmen que a veces facemos nos amigos dos pacientes. A veces é unha relación que xa se vai un pouco do profesional porque entramos nas casas dos pacientes e eu a veces no mesmo domicilio teño paciente meu, a bisaboa, o avó, o fillo, vale, a veces é unha relación moi cercana. Non só no domicilio, senón tamén saímos á comunidade. A veces damos vos charlas de educación nos institutos, nos colexios, vale, ou educación grupal no centro de saúde. A parte de traballar nun hospital, nun centro de saúde, existe a enfermería escolar, a enfermería penitenciaria, a enfermería militar, vale? Todo eso son saídas con mellor desconocidas. Outra función que temos é a docente. Evidentemente, hai enfermeiras que traballan, por exemplo, na universidade, dando clases na Universidade de Enfermería, que a veces compaxinan con traballo aquí. No meu caso, como docente, pois son tutora de residentes de enfermería, esos que están preparando a especialidade. Son colaboradora docente nas prácticas tuteladas dos alumnos de enfermería de grado e tamén imparto formación continuada de feridas. Entonces, unha enfermeira tamén sempre pode participar na docencia. Despois está a parte da xestión, que o mellor desconocedes, pero aí hai subdirectoras de enfermería, directora de enfermería, eu un pouco a menos escala. Eu son coordinadora de enfermería do meu servicio. E tamén colaboro na coordinación dos residentes de enfermería familiar e comunitaria. Despois, outra labor é a investigadora. Supoño que o mellor María ten algunha compañera enfermeira ou no IDIS algunha enfermeira estivo, pero podes facer investigación a menos escala. A veces facemos publicacións de artigos en libros, ou de revistas, de capítulos de revistas, solo con facer a veces unha revisión ou unha lectura científica dun artículo, vale? Aí xa estades facendo investigación. É unha profesión moi bonita, vocacional tamén. Por aí escoitaba falar de motivación e demais. Eu na miña casa sempre escoitei a miña familia dicir non vimos un único día que te levantaras e foras descontenta ao traballo. Iso é moi importante, ir contentos ao teu traballo. A veces sales cansado, pero ir todos os días contento un traballo é moi importante. Veía que estaban falando de porcentaxes, no meu caso somos todos enfermeiras menos un enfermeiro, pero cada vez hai máis alumnos de enfermería. Anímovos, se algún vos gusta as ciencias da saúde, que estudiades enfermería. E xa vos digo, é vocacional, é moi gratificante tamén, vale? Pois cando axudades, porque nós, a ver, o mellor relacionado é máis con curar, pero máis que curar, coidamos, vale? Acompañamos, facemos moita labor de prevención, e para min a palabra máis bonita que che pode decir un paciente é gracias, vale? Cando sinte que o axudaches, que lle resolviches algo. Con lo cual, animo vos a calquera de vos a que estudiades enfermería. Gracias Soraya. Bueno, gracias Soraya y gracias a todos. Me pareció, bueno, a mí tremendamente interesantes todas vuestras exposiciones y bueno, dar así unas pequeñas pinceladas de lo que hacéis en el día a día. Y ahora os animo a abrir un turno de preguntas, de dudas,
de alguna aclaración, porque evidentemente de cualquiera de ellas os vamos a decir que os animéis, que os necesitamos, ¿sí? Yo me uno a Soraya por la parte que me toca. Por cierto, no me presenté, menos mal que lo hizo la Soraya. Yo soy Isabel, soy enfermera, en estos momentos soy la directora de enfermería, y en el equipo directivo de lo que es en concreto de la dirección de enfermería, en el más así de primera línea tenemos un único chico que es un supervisor de área, tenemos pocos chicos de supervisores de unidades, y nos pasa lo mismo en la parte de las coordinadoras de primaria, que básicamente y mayoritariamente somos mujeres, ¿sí? Que también se puede, se debe, y ahí estamos también dándolo todo. Pero bueno, hoy las protagonistas son ellas. Os animo a que, no sé, hagáis así alguna preguntilla. Es complicado romper el hielo, pero, o sea, alguien tiene que empezar. Seguro que alguna duda se os plantea. Y además es eso, os animamos a cualquiera, podéis empezar a hacer, bueno, acabar y empezar a hacer una de nuestras profesiones. Hay más, y como os decía antes, básicamente somos el colectivo de mujeres en la parte de sanidad es mayoritario, y vamos, está claro que aparte de Podemos lo hacemos bien, eso está por descontado. Venga, animaros. Bueno, a ver si me permitís, quería comentar una cosa, ¿no? Antes, bueno, porque a lo mejor así ya se rompe un poquito el hielo. Después de escuchar a todas mis compañeras, lo que me gustaría sería destacar que cuando vais al médico, o cuando vais al hospital, o vais al centro de salud, que tengáis presente que todo el mundo es importante, porque cuando uno ingresa en el hospital, pues es fundamental que la comida esté rica. Sí. Es fundamental que llegue a tiempo la medicación, porque nos la lleven. Es fundamental que la muestra salga y que se analice correctamente. Es fundamental que haya investigación por detrás. Es fundamental que se puedan hacer las pruebas diagnósticas, y todos son importantes. Y de la labor de enfermería, ya que voy a decir yo, que es fundamental en un servicio, por ejemplo, como el nuestro, ¿no? Y la palabra que has dicho de acompañar es que me parece, bueno, fantástica. Y qué decir del trabajador social, ¿no? Porque, por ejemplo, cuando está un paciente que está ingresado y de repente nadie se quiere hacer cargo de él, porque las familias han cambiado, y ahora pues ya no es como antes, que el abuelito iba a casa y tal. Ahora ya, pues mejor que esté más tiempo, pero las camas del hospital hacen falta para tratar a los enfermos que lo necesitan, y entonces la labor que se hace ahí. Es decir, que he visto, yo ya lo sabía, pero después de escucharlas, bueno, pues como que me he sentido muy bien de ver lo importante que es todo el mundo dentro del engranaje del hospital. Y a ver, aquí hay alguno que le gustaría decantarse por algo de lo que hemos presentado aquí. Venga, a ver, manos levantadas, ¿no? Yo siempre digo que esto es como un puzzle, ¿no? Un puzzle en el que todos tenemos que encajar, porque si no encajamos, los cuidados que damos a nuestros pacientes pues no son los yo creo adecuados. Que ella quiere participar, sí, se la ve, venga, va. ¿Cómo te llamas? Noa, estupendo, qué nombre tan bonito. Venga, Noa, dispara. No era una pregunta, tú que dijisteis de que si estabas interesados en lo de ciencias de la salud, pues planteaban. Claro, ¿y qué te gustaría? Medicina, probablemente ginecología o pediatría. Bueno, muy bien, eso es muy pronto para que ya lo sepas ahora, pero bueno. Ya tenemos uno. Me gustaría destacar que también queremos a los chicos. Claro. También queremos a los chicos. Tanto para enfermería como para medicina se pide una nota muy alta para entrar, ¿no? Pero no os dejéis agobiar por ese tema. Muchas veces muchos estudiantes entran en estas carreras simplemente porque tienen la nota alta, y no es así. Es muy vocacional. Esto es importante. Todo lo que habéis oído de todas es vocacional. Entonces, está claro que te tiene que gustar. Esa parte vocacional, porque sí que é verdad que, por exemplo, no meu caso eu tiña unha notaza que me daba para calquera cousa, pero esa parte asistencial, esa parte de estar en contacto, a mí pareceme fundamental que sexa vocacional, porque hai que estar, ¿no? Tienes que estar aí sempre, sobre todo en enfermería e en medicina tamén, como súper en contacto coa xente, e eso. Bueno, no. Para calquera profesión é moi importante que te guste realmente o que fas.
que a vosa elección sea porque vos guste realmente e que vos vedes aí facendo e disfrutando do voso traballo, porque se é disfrutar non o vades a ter días malos e vos os vades a alcanzar, pero se é algo que non vos gusta, pois vades a ter máis dificultades. E despois, que as eleccións non son irreversibles, é dicir, podes empezar unha cousa non hasta o infinito, non? Pero podes empezar unha carreira e despois reflexionar e non son irreversibles, non hai que agobiarse moito. Eu, por exemplo, cando empecé farmacia, pois imaginade, o mellor un 60% da xente que estudia farmacia era porque os pais, as nais ou a familia tiña unha oficina de farmacia. Había xente que non lle gustaba e despois fixo arquitectura, bellas artes. Eu teño unha amiga farmacéutica que agora mesmo é pintora e pinta e estáse gañando a vida diso. E despois do resto da outra porcentaxe, pois comentarvos, hai xente que traballa en medio ambiente, hai xente que traballa na universidade en docencia, en centros de FP, na industria farmacéutica, en ensaios clínicos, hai moitísimas máis en nutrición. Teño unha amiga que ten unha clínica de nutrición, despois completou con nutrición en laboratorios de análisis clínicos. É dicir, hasta que non empezades a estudiar algo, tampouco vades a entender moi ben cal é a dimensión de todas as salidas que pode ter unha carreira universitaria. Entonces, bueno, está ben ter unha idea, pero eso, estou con elas, que non vos agobiedes e que vos vayades escoitando e intentando entender que o que máis vos motiva, e que se ao final non podes entrar nesa primeira elección, bueno, hai vías alternativas tamén, sempre se pode volver a intentalo ano seguinte, sempre se pode pois facer un itinerario alternativo para acabar desempeñando esa profesión. Por supuesto, tener en cuenta que para muchas profesiones no hace falta ir a la universidad. Ir a la universidad, vale, está muy bien, te da una formación, pero hay muchísimos trabajos que se pueden hacer con formación profesional y con los que no os engañéis, ganaríais incluso muchísimo más dinero. Quiero decir que no sé, no, porque a ver, es verdad, es que no es necesario. No, además, desengañaos, aquí Einstein hay uno y ya murió. Quiero decir que no todos somos superdotados, y eso a muller detrás, que sempre un dos efectivamente. Pero bueno, que cada uno tiene que ser consciente de sus capacidades y buscar dentro de sus capacidades aquello en lo que se va a sentir realizado. Y eso es lo más importante. Y si te equivocas, no pasa nada. Un año en la vida no es nada, para vosotros parece un mundo. Vosotros ahora, claro, imaginaos con 14, 15 años y dicen, perder un curso, pues no es nada. Y después pasan los años y va a ser a lo que os vayáis a dedicar el resto de vuestra vida. Eu aportar tamén este tema que a categoría profesional de celador empezas aquí e ao final colles de cariño e podes quedar en esa categoría, pero compañeiros meus non un nin dous, moita xente que entrou a traballar na sanidade, que empezou como celador e que hoxe son médicos, foron ascendendo, colleronlle cariño, viron que había outras opcións, foron preparándose e facendo primeiro enfermería, despois medicina, xente que empezou como celador, pois axudando a xente en todo o que podía, deuse conta de que a súa vocación era outra e tomaron outro camiño, o sea que hoxe en día non hai nada escrito, e eu que di ela por probar, que entras aquí en este mundo e hai moitos mundos que descubrir. E sí, pois, se vedes que o primeiro ano non tedes ganas de foi, non quero estudiar, pois me vou de celador e despois xa veredes como vos gusta estudiar. O de pinche. Eu sí que creo que é importante, eu creo que, bueno, a palabra cuidar, que nos corresponde a cada un dos nosos ámbitos, a todos, e tamén aos chicos, o sea, eso é así. Para min é o máis bonito do mundo. Eu, se nacera, volvería a ser enfermeira, non teño ninguna dúda neste momento. Estou na gestión, pero o que sei facer é ser enfermeira. Si é importante que che guste e adores o teu traballo, porque se o adoras vas a ser feliz, con días malos e con ganas de matar a directora de enfermería moitas veces, e así, eles cada un os seus, pero realmente si ves e che gusta o que faz, que realmente cuidar os pacientes, eso, cada unha nas nosas posibilidades, nos seus ámbitos, e todos somos importantes, incluído, non hai aquí ninguna persona compañera do personal de limpieza, pero eles son tamén unha parte importante, porque se o hospital non está adecuado, pues, bueno, pues teríamos moitas carencias. Entonces todos somos pero ten que gustar, tedes que vir non como unha salida máis, porque sí que realmente que é bonito,
pero ten momentos complicados, a parte de traballo social, a ver, todo, é que todos son complicados, evidentemente temos moito contacto cos pacientes, non? Entonces, bueno, pois temos momentos difíciles que tamén temos que saber, bueno, actuar con eles e que aprender a que non nos afecten demasiado no personal, aunque por desgracia os amigos que temos nas esquinas e que teñen todas, levámolos para casa moitas veces, bueno, temos que aprender a gestionar eso. Pero bueno, eu anímovos, evidentemente no meu caso, pero bueno, valdría para calquera delas que teñades aí en conta que aquí hai moitísimas salidas profesionales e que, bueno, seríades benvidas e benvidos, e benvidos. Que aunque é o día da muller, bueno, está claro que aquí somos todos, non? Pero bueno, sí que nosotros temos un papel importante, non? Somos mayoritariamente, sabistedes, nos seus campos, mayoritariamente sigue sendo un colectivo totalmente dirigido para mulleres. Venga, animaros uno. Yo me voy a tener que marchar y estoy, que me da una pena horrible porque hay tantas manos levantadas preguntando. No hay ninguna mano que se levante. A ver, se xan dudas, cousas que non entendades, se dá igual que non estamos aquí para examinar a nadie, estamos para compartir informalmente. Pregunta tú, a ver, creo que non lle atrae a sanidade. No. Bueno, pues yo os voy a dejar, ¿vale? Explicámonos pues, muy bien. Muchísimas gracias. Pero por favor, preguntad. Muchas gracias. Se estades en cuarto da ESO, para o ano bacharelato, tedes que escoller cal, de Ciencias da Saúde, Tecnolóxico, eso pensástelo? Porque bueno, vou preguntar eu. Estáis un pouco amiados. Parecemos interesante as exposicións, xa tiñades algunha idea, algunha dúda, non sei se vedes algunha das posibilidades, bueno, para que os veñades nunhos aniños para aquí, e que escollades Santiago, por suposto, vou facer tamén a cuña área sanitaria Santiago de Compostela Barbanza, que vamos, é a mellor, xa que estamos, verdad? Vamos tamén traer para casa. Que vos pareceu? Se coñecía desas profesións. Exacto. Coñecíades todas as Tiñades profesións? algunha desconocida? Cal é a profesión que descoñecía desde as que hai aquí? Das que falamos. Seguro que Adela, bueno, a parte de investigación igual tampouco moito, pero Adela igual era a de terapia ocupacional, tamén temos outras compañeiras que fan logopedia, que tamén podrían estar aquí, de técnicos de radios temos os técnicos de laboratorio, o sea, que todavía faltarían máis componentes. Nos no noso equipo temos dietistas, non son do Sergas, pero temos dietistas no Sergas. De feito, bueno, coa compañeira traballan dietistas tamén do Sergas, e que hai algúns que, bueno, convivimos con empresas privadas, pero tamén temos algún compañeiro, non moitos, pero algún compañeiro que tamén é dietista, nutricionistas en primaria, de forma reciente ademais, nun sanitario tamén. É o mismo, pero tamén son técnicos e outros son grados en nutrición. E a tecnoloxía tampouco está reñida, agora tamén empeza a haber profesións como enxeñeiros biomecánicos, hai un montón de profesións que realmente eu penso que estamos tamén vendo xurdir, non? Aquí as tecnoloxías que se empregan moitas veces no Sergas son de última xeración tamén, todos os equipos de imaxe, hai unha revolución continua, entón, bueno, que si vos decantades por unha carreira tecnolóxica, pois tamén seguramente acabará converxendo en algún punto se así o desexades. Falaba Bea da IA, que é a inteligencia artificial, que seguramente aí igual moita xente que está desde as metodologías moito máis que a nós. Venga, home, menos mal. Un aplauso, un aplauso. Hai que romper el hielo. Bueno, eu a verdade é que teño algo de interés na biotecnoloxía, ainda que aún é un pouco descoñecida para mí, pero sí que é verdade que me gustaría saber, pois, que salidas ten, que podo facer ca biotecnoloxía. Bueno, a biotecnoloxía agora mismo está presente de unha forma transversal en prácticamente todo. Pensamos en biotecnoloxía, por exemplo, en novos tratamentos, agora pois en preparar terapias a base de proteínas recombinantes, as vacinas COVID, por exemplo, co ARN mensaxeiro e todos estes mecanismos de acción son biotecnoloxía tamén. Hai biotecnoloxía en Galicia, hai esta sociedade galega de empresas biotecnolóxicas e hai empresas do sector alimentario, onde se busca, pois eso,
mellorar procesos, empregando biotecnoloxía para facelos máis eficientes, buscar novos nutrientes ou componentes nutricionais, en acuicultura tamén, é dicir, é unha profesión super transversal. Ao final é pois aplicar todas estas novas metodoloxías pois, que teñen que ver con estas biomoléculas e con procesos basados en elas para diferentes sectores. En investigación, por supostísimo, o sea, no ámbito da investigación moito, pero tamén eso, hai moitísimas empresas que cada vez pois teñen máis componente biotecnolóxico e necesitan estes perfiles para xenerar novas formas de negocio. Eu creo que con biotecnoloxía despois poderás elexir un pouco que sector che gusta máis, non? Pode ser industrial, pode ser diferente tipo de industria, pode ser investigación. Non coñezo exactamente como está estruturado o grado, de feito, a súa filla creo que quere estudiar biotecnoloxía, igual sabe máis que a min como está estruturado ese grado, pero probablemente sea super 360, non? Porque a biotecnoloxía agora mismo é todo, e na Unión Europea, por exemplo, están fomentando, e tamén aquí en España, moitas políticas para desenvolvemento e potenciación da biotecnoloxía como polo valor tamén monetario, non? De cara aos empregos e ás empresas do futuro. Non sei se queres comentar algo máis da carreira, porque igual biche un pouco con detalle. Miña filla está interesada tamén en facer biotecnoloxía. Ela na rama médica, que sería investigar sobre vacunas e todo isto, creo que hai aquí en Santiago, na Universidade de Bioloxía. Creo que ten unha nota bastante alta, tipo así como para medicina. Pero bueno, deronlle a opción de que podía empezar bioloxía e despois poder estudiar. Creo que son as mismas asignaturas durante o primeiro ano, pero bueno, nunca se sabe que a nota pode baixar, o sea, que non te desanimes, porque ainda ou podela conseguir, por suposto, porque seguro que eres moi estudiosa. Outra cosa que podes facer cando pensedes nunha profesión é tratar de mirar o vosso redor que oportunidades tedes. Eu non sei se para bachiller hai este tipo de opcións, pero nas carreras seguro pois de facer prácticas durante determinados períodos, tamén pois traballos fin de grado. Son cousas que vos vai abrir a porta a testar, non? Diferentes sectores. Eu, polo menos, foi o que fixen durante a miña carreira universitaria, pois para ir descartando e para ir vendo un pouquiño as diferentes opcións que hai. E iso é algo que creo que deberíades de ter sempre, pois, esta visión, non? De tratar de entender, anda que estedes nos primeiros anos de carreira, pois sempre intentar ver pois todos os diferentes escenarios para probar todo canto máis poidades probar, mellor, para ir definindo e atopando o que realmente vos motiva. Bueno, non se anima nadie máis. Bueno, yo sí quería hacer una pregunta que me vale que contestéis la que queráis, ¿no? Si ya que estamos celebrando el Día de la Mujer, si por el hecho de ser mujer, en vuestros ámbitos, cuando llegasteis, aunque mayoritariamente seamos sanitarios, pues tuvisteis alguna diferencia en el trato, así en general, en el cómo llegasteis, ¿no? Ya que estamos, aparte de animarnos a que se vengan todos, pues porque, y me vale que contestéis, bueno, la que queráis o las que queráis. Pues yo puedo contaros una anécdota tremenda, ¿no? Que cuando llegué, yo empecé a trabajar hace muchos años en el Hospital Xeral y no había absolutamente ningún celador mujer. Eran todos celadores masculinos y no había vestuario para los celadores y no nos mezclaban con las enfermeras. Éramos celadores y no sabían qué hacer con nosotros. ¿Dónde nos íbamos a poner uniforme? Eso es una anécdota que se me acordará siempre. Hicieron allá en la 5ª planta, estaban haciendo una obra que aún no tenía ni techo, el Hospital Xeral, y nos metieron allí en un vestuario que hoy en día pues a lo mejor lo disculpo, que no lo entiendo, pero digo, Dios mío, ¿por qué no nos podían poner en el vestuario de las enfermeras? Pues no, nos pusieron... Eso ya no es ya casi de sexo, sino de categoría. Sí. Ya casi todavía, bueno, lo celebramos otros días. Casi, ¿no? Porque sí, a Dios gracias, ¿no? Pues todo fue cambiando un poco, ¿no? Cerca de 30 personas que éramos mujeres y no había mujeres ninguna. Ya. Éramos 90 todos los que entramos ese año y 30 éramos mujeres y sin saber lo que hacer con nosotros. ¿Y cómo íbamos a trabajar mujeres de celadoras?
Fue una anécdota así, al principio fue muy difícil, por lo menos para nosotros, para nuestra categoría, muy difícil. Pero bueno, fuimos ganando terreno y yo creo que hoy en día lo defendemos como el mejor. Eu tamén teño unha que acabou ben, pero sí que foi bastante impactante. Como comentaba antes, aínda que na base da investigación somos 90% mulleres, en farmacia maioría absoluta casi, sí que é certo que sí que atopei dificultades a hora de promocionar e de ser xefa de grupo. Porque, bueno, na carreira investigadora pois temos que estar continuamente pedindo proxectos, viaxando, publicando. Que pasa? Que pois eu no medio de todo isto pois tiven 2 fillos, unha filla e un fillo. Entonces, cando me iban a avaliar, considerábase ese tempo de permiso de maternidade como tempo traballado. Por lo tanto, eu non tiña os mismos méritos, non? Que podía ter outra xente que non parase. E iso costoume moitísimo explicalo, costoume un xuicio, non co Sergas, sino co Instituto de Saúde Carlos III que financiaba, porque non era capaz de explicar que eu non podía ser competitiva porque non traballara ao mesmo tempo por un dereito que é cuidar dunha filla e dun fillo recén nacidos. Entón decíanme que si a min, eu o que quería era que me avaliaran un poquinho máis tarde, cando si volvese a ter o mismo tempo traballado. E foime moi difícil de explicar, hasta o punto que tiven que ir a un xuicio, porque non entendían que me estaban discriminando, que era unha discriminación e que, por tanto, estaban impedindo a miña progresión profesional. Ao final, bueno, pois acabou todo super ben, é dicir, para que vexades a importancia de reivindicar dereitos, non? Ao final, como acabou a historia? Pois acabou con unha dirección dese instituto financiador pois diferente, con unha sensibilidade maior, que podía entender que efectivamente isto me ocurría a min e lle estaba ocurrindo a outras mulleres e que era unha das razóns polas que non somos capaces de superar ese 25% de xefas de grupo. Eu tiven que escoitar, non hai que ser ambiciosa, como non quero ser ambiciosa, ou sí, non hai nada malo en ser ambiciosa. E entonces acabou con unhas persoas máis sensibles, con un movimento mediático, fixemos unha campaña onde se sumaron un montón de mulleres investigadoras as que lle pasaba o mismo. Acabamos tamén conseguindo cambios nas bases das convocatorias para considerar estes dereitos en mulleres e despois, por extensión, tamén en homes, porque evidentemente agora pois os homes tamén teñen estes permisos de paternidade e teñen ese dereito tamén e esa obriga, non, de cuidar aos nenos e as nenas recén nacidos. Conseguimos cambios nas bases e en Galicia conseguimos impulsar tamén unha lei, conseguimos que se legislase a nivel legislativo que por lei houvese que respetar estes tempos de agarda. Entón, foi duro porque, sobre todo, eu viña dun ambiente moi feminizado e onde eu sempre me considerei moi válida e capaz de poder chegar aos meus obxectivos. Atopei unha barreira invisible porque realmente non estaba escrito en ninguna parte que se tiñas un fillo ou unha filla ibas a perder competitividade, pero acabou super ben porque se convertiu nun movimento máis plural, tivo repercusión en toda España. E conseguimos, pois eso, unha xenerar xurisprudencia para que non volva a acontecer, cambiar as bases da convocatoria, ter unha lei nova. E isto gústame contalo porque tedes que loitar todos e todas para que estas cousas non ocurran. Ao final, a veces parece que cando nos afecta en primeira persoa somos máis vulnerables, pero se hai unidade e se vos movedes en conxunto e loitades polos dereitos comuns, ao final as cousas consíguense. Así que, eso, non deixedes pasar ni una. Bueno, muchas gracias. Para finalizar un poco el acto, a mí me toca la parte de agradecimientos, ¿no? Agradecerles sobre todo a ellas sus exposiciones en el día de hoy, pero sobre todo su trabajo diario, que a veces las direcciones lo damos poco, ¿no? El día a día, que evidentemente con todos sus altibajos y demás nos ayudan a que los cuidados de nuestros pacientes sean muchísimos mejores. Entonces, de corazón, muchas gracias, ¿no? A vosotros por vuestra asistencia. Espero que os haya servido, bueno, por lo menos para plantearos dudas, aunque aquí no hubo muchas, pero bueno, plantearos así alguna duda y bueno, y si nos tenéis aquí para, aunque no sea hoy o en público, si os da más vergüenza, que os las podamos resolver de cara a esto o alguna otra cosa que podamos ayudaros. A la subdirectora y a la jefa de servicio, a Yolanda y a Dolores, muchísimas gracias por vuestra presencia y por vuestro apoyo. Y yo querría finalizar con un deseo. A mí me gustaría que no hubiera días especiales, porque realmente tenemos que acostumbrarnos a trabajar en equipo, ¿sí? Somos todos iguales,
Y tenemos que amoldarnos, cada uno en nuestros respectivos ámbitos, da igual que seamos mujeres o hombres y mujeres, basado en una convivencia de respeto, tanto aquí como en el mundo, ¿no? Como por desgracia eso no es así, os seguimos, pero lo ideal sería que hubiera un día del mundo mundial para todos, porque, bueno, sería que no necesitábamos tener un día de celebración. Entonces, seguir esto en vuestras vidas, que yo creo que es importante, vengáis o no al área sanitaria, y muchísimas gracias. Vale. ¿Sí? No os vayáis, que os van a dar aquí un pequeño regalito, mis compañeras. Bueno, muy bien.